Ola, que tal? Como andades? Que vos pareceu a sesión de hoxe? Estades, supoño que abraiados, quizáis, bueno, pois quizáis un pouco aínda facéndonos a espectacularidade das paisaxes, verdade? Non sei se vos pasa a vos, a mí sempre me pasa que descubro unha chea de lugares, ás veces que son máis coñecidos ca outros por Galicia adiante, pero moitas veces sorpréndome de sitios que igual ou de paisaxes que eu aínda non coñecía. Hoxe, bueno, estivemos vendo lugares da costa que son, bueno, eu creo que casi non podería escoller se hai algún que me guste máis ca outro, porque, bueno, pois hai momentos do día, recordade, quedadevos coas partes do día, como vimos antes, e moito ano para visitar. Entón, bueno, eu sigo esperando a que me deixedes por aquí. Vou mirar agora se me deixastes xa deste pedaciño comentarios sobre que lugares vos gustan máis, cales vos gustaría visitar, se xa visitastes algún, igual xa visitastes algún sitio, por favor contádemo, vale? Vou vos ir lendo por aquí. Hola Wendy, que tal? Celia, que anda por aí, María Celia da parte, boa tarde, que tal? Carmen Lores tamén. María Celia, acórdate que hola en galego é sen H, vale? Mariela tamén anda por aí. Pois sí, Wendy, tantos lugares por descubrir, verdade? Mónica Blanco, hola Mónica, boa tarde. Contanos algo, Mónica. A donde che gustaría ir ti? María Jesús Rodríguez. Pois sí, María Jesús, eu espero que o tour vos parecese bonito, vos gustase. Efectivamente, eu o que quero é abrirvos as ganas de que veñades de percorrer a costa galega. Falaremos do interior, que, a ver, que tamén andaremos por aí. Pero hoxe parecíame importante que, aproveitando que falamos do mar, vale, que ver cales son as paisaxes que nos ofrece o mar en Galicia. Quizáis me centrei un pouco máis, bueno, moito máis na parte paisaxística, pero desde logo recordade que tedes no manual da lección de hoxe, pois tedes unha chea de vocabulario que xira arredor do peixe, do todo o léxico mariñeiro, vale, pero deixeivos algún manual, algún material que fala de nomes de peixes en galego, por exemplo, que seguramente é unha cuestión que vos parece interesante. Ademais é que, como nunca me dá tempo de falarvos moitísimo do vocabulario, do léxico, pois creo que é moi interesante que teñades algún material onde consultalo, para que, bueno, pues para que vayades sabendo cando veñades a Galicia, cando volvades por Galicia, que saibades como tedes que pedir o peixe. Porque, ademais, unha das cuestións que tamén é verdade que non me deu tempo a desenvolver moito, quizáis sí que xa vos tamén coñecedes, pero por toda a costa galega, por suposto, hai unha chea de restaurantes e de furanchos que, sobre todo pola zona das Rías Baixas, lugares nas que, bueno, pois case similares a tabernas, lugares onde tomar unha taciña de viño ou algo de beber. E hai moitos lugares que están moi ben situados, cerca casi pegados á costa, con vistas espectaculares, que aí, por suposto, tedes que pedir un bo peixe directamente da ría que estea máis próxima. Claro, di María Jesús que aínda, pois efectivamente, aínda non nos deixan, pero deixarannos, María Jesús, deixarannos movernos outra vez e volverás á terra, xa verás. Wendy di, viaxarei a Galicia dentro duns meses. Que sorte, Wendy. Estaba agardando só a reapertura con P, vale?
da fronteira entre España e Portugal. Penso facer o Camiño de Santiago. Bueno, que boa idea. Ademais, en Ano Xacobeo vas a topar aínda... Mira, é curioso porque, claro, as circunstancias son así un pouco, bueno, pois cando menos imprevisibles a respecto do que coñecíamos a toda agora dos Anos Santos, pero a paisaxe sempre está aí, non? Que ese camiño espiritual do que fala todo o mundo que fai o Camiño de Santiago, pois tamén está. Penso facer o Camiño de Santiago, esta vez chegar ata Fisterra, porque as outras veces fixen o camiño só ata Santiago. Que che pareceu a foto de Fisterra, Wendy? A verdade é que sempre mentres preparaba a presentación, parecíame un pouco difícil ver como seleccionar as imaxes para mostrar un pouco o fondo, non? Porque é verdade que Fisterra é espectacular, é unha paisaxe espectacular da Costa da Morte, pero atopei esa foto e pareceume esa imaxe tan bonita desde o faro, non? Que se divisa o horizonte, que parece que non ten fin, que me pareceu que tiña que estar esa foto entre as imaxes. Hola Rosa, boa tarde. Adriana Barroso, boa tarde desde Brasil. Onde estás, Adriana? Contanos de que parte de Brasil, desde que parte de Brasil nos escoitas. María Celia da Parte, que nos das grazas, pois grazas a ti, Celia, por estar aquí semana a semana. Regina da Riba. Regina está en Curitiba, Brasil. Moi ben, pois un prazer, Regina. Por favor, Regina, supoño que será, verdade? Estou non dicindo ben? Rosa Palomanes, perdón. Cando vai a Galicia, posiblemente o próximo ano visitarei a Coruña, que aínda non a coñezo. Quero moito visitar a Torre de Hércules. Bueno, como vos comentaba de antes, a Torre de Hércules, o seu... Bueno, por suposto, ten unha vista 360 graus da cidade, como vos dicía. Ten unha chea de escaleiras que, claro, hai que subilas enteiriñas, por suposto. Merece a pena, sobre todo por pensar que, aínda que tivo unha reforma, pois é o faro en funcionamento máis antigo, entón iso, bueno, pois estás aí, aínda que sabedes o que me pasou a min cando as veces que fun á Torre de Hércules, que supoño que pasa moito cando ides ver un lugar que ten tanta historia, non? Como vai cambiando a paisaxe ao longo dos anos, ao longo dos séculos, como se tivésemos a oportunidade de poñela a cámara durante moitísimo tempo, grabando, bueno, facendo así unha grabación moi longa, igual unha vez ao ano ou algo así, que nos mostraría esa cámara, non, ao longo dos séculos, porque é verdade que, aínda que, por suposto, desde a Torre de Hércules podedes ver o mar, pois tamén podedes ver a cidade da Coruña, bueno, toda a costa, toda a ría, e claro, ao final a torre está dentro da cidade, entón, bueno, pois ao cambio da fisionomía, pois é moi grande, verdade? Pero si, tes que ir á Torre de Hércules, Rosa. E de paso vas ao Castelo de Santo Antón, que está ali ao ladiño, e ten unha chea de elementos das distintas épocas da historia do castelo, que son tamén dignas de ver, e tamén ten, bueno, pois vistas moi diferentes, desde logo máis baixiñas da cidade, pero do mar, da ría, que tamén merecen moito a pena. María Victoria López, boa tarde, María Victoria, que prazer lerte de novo. Que di María Jesús Rodríguez? Di, boa tarde, gustaríame ir a Fervenza do Ézaro, coñezo a Mariña e pareceme a mellor paisaxe do mundo. María Jesús, pero ti é que tes, es dali, bueno, dali relativamente cerca, ti es de cerca da Terra Chá, verdade? Se non recordo mal. Entón, claro, ao final tirache un pouquiño máis. É verdade que
eu tampouco pretendía facervos elixir, que eu xa sei que cada paisaxe ten o seu encanto, e, por suposto, os cantís que hai na zona da Mariña son absolutamente espectaculares, e claro, dan, bueno, a Praia das Catedrais, que xa, supoño que xa coñecedes, que xa vistes unha chea de imaxes dela, pois eu non sei se me podo arriscar a dicir que non hai unha paisaxe como esa en todo o mundo, pero se hai máis, pois seguramente haxa moi poucas. Esa é absolutamente espectacular. Entón, bueno, pois entendo perfectamente que che gusta a Mariña. Ademais, a Mariña, curiosamente, é unha zona na que a auga no verán está un pouquiño máis quente de maneira habitual que no resto de Galicia. A auga aquí é bastante fría. Para as persoas que veñades de latitudes cálidas, se vides a Galicia e pensades que metervos no Atlántico vai ser un placer, hai días que o é, xa vos falei disto, pero é verdade que a auga está fresquiña. E a zona, a fervenza do Ézaro, María Jesús, hai que ir. Por certo, que non recordo exactamente que día é, pero a partir da primavera hai un día a semana que hai un espectáculo de, bueno, un espectáculo de luces que se acenden pola noite, entón podedes ver como cae a auga pola fervenza con, bueno, unha variedade cromática así moi interesante. Entón, igual tamén vos parece interesante vela pola noite na época da primavera-verán. De todos os xeitos, vaiades cando vaiades, é espectacular, porque incluso os días que está o ceo máis pechado, tamén compensa ir, porque esa vista cara abaixo da praia é igualmente, bueno, fermosísima, claro. Que nos conta Tere? Teresita, un saúdo, Tere. Ai, Teresita, mira, non lera o nome enteiro. Di, boas tardes desde Argentina, non podes escoitar agora, teño que... Ai, que pena. Pois mira, Tere, espero que nos escoites máis tarde, vale? Que nos vexas máis tarde. Un saúdo, aproveito de novo para saudarvos a todas as persoas que nos escoitades en diferido, que non tedes a oportunidade de escoitarnos, de vernos en directo, que saibades que igualmente que eu sei que andades por aí, que vos lo digo sempre, pero que é así que moitísimas grazas por facer o esforzo, e as persoas que non nos podedes ver pero que nos escoitades mentras facedes outra cousa, pois moitas grazas tamén por deixarnos que vos acompañemos pois no voso traxecto en transporte público ou en transporte privado, ou quizáis camiñando, verdade? Que supoño que haberá posibilidades de todos os tipos. Así que espero que nos vexas despois, Tere. Cuipel Miguel, saúdos desde Caracas, di amo a Galicia. Cuipel, pois escríbenos por aquí un pouquiño máis para saber algo máis de ti desde Caracas. Contanos cal é a túa relación con Galicia, se che apetece, vale? Que eu tamén quero saber un pouquiño máis de ti. Mónica Blanco, dinos, cando vai a Galicia o próximo ano visitarei as Illas Cíes e volverei a Fisterra. Bueno, por suposto, as Illas Cíes son espectaculares. Recordade, por certo, aproveito xa e dígovos que, por suposto, cando vaiades a calquera sitio, esteades aí ao sol, levade moita protección. Eu non sei se é impresión miña, pero a protección solar é un básico para ir ás Illas Cíes, porque quizáis é porque vas ás Cíes e aproveitas para percorrer a illa sempre e ver, subir as partes máis altas, entón quizáis por camiñar tanto tempo debaixo do sol, eu sempre noto que o sol aí pois pilla un pouco máis, quizáis tamén polo reflexo da auga que te rodea por todos os lados. Moi importante, levar un pucho, un sombreiro, si, pucho e sombreiro son sinónimos sempre cando vaiades ás Cíes, a calquera praia, e tamén, por suposto, protección solar. Se ides a unha praia en Galicia, seguro que nas praias dos lugares onde vos vides é fundamental o parasol, porque aquí a mediodía habitualmente peta bastante. Ya hai algunhas praias
nas que tamén é bastante importante igual que vos resgardedes, que busquedes un lugar onde non dea moito o vento, porque hai algunha praia que segundo como este o vento dá bastante. Por exemplo, a praia do Vilar en Ribeira, aí segundo os días dá bastante, e tamén na praia de Carnota, porque claro, son praias máis abertas ao mar, entón aí notase moito. Vos que sodes máis de praias grandes ou de praias pequenas? Isto non me lo preguntei antes, pero é un gran tema sempre, porque aí é verdade que as praias máis grandes acostuman a ter quizáis paisaxes máis espectaculares. Eu, por exemplo, son máis de praias pequenas, porque sempre me dá a sensación de que son máis recollidiñas, e tamén é verdade que se atopas unha que se che axeite ben, quizáis como son máis descoñecidas ou como igual moitas veces non se atopa tanto sitio libre, acostuman a ser, bueno, a que haxa menos xente nelas, non? Vos que pensades? Praia grande ou praia pequena? E Fisterra, Mónica, a min pareceme un sitio o que hai que volver sempre, 4 ou 5 veces, se se pode. E se podedes ir andando, ou polo menos subir desde a vila andando ata a cima, ata o faro, por suposto, recoméndovolo totalmente. Carmen Lores di: coñezo moitos sitios dos que falamos, igual gustaríame volvelos visitar e coñecer os que aínda non fun. Vale, Carmen, e dos que aínda non foches, cales te chaman a atención? Dos que falamos hoxe, contanos aí abaixo. Ou dos que foches, a cal dirías? Pois a este teño que volver. Contame despois por aí. Miriam Calvo: hola Miriam, boa tarde. Ese litoral galego, o grupo de viaxe do Patronato de Cultura Galega de Montevideo, coñecémelo e íamos repetilo o ano pasado, vaya, mais a pandemia non o permitiu. É fermoso, en cuanto nos deixen, ímonos. Ollo cos pronomes, recordade que por defecto van sempre despois do verbo, vale? Entón, claro, hai que repetir, Miriam, que pena, verdade? É curioso como ás veces tes uns plans feitos así a medio prazo, tampouco tan longo, e hai unha circunstancia que che cambia a situación e dalle a volta a todo. Pero, Miriam, eu creo que en calquera momento, igual dentro duns meses, pois sí que xa podedes vir. Entón, bueno, pois mira, as ganas cos que ides, agora recordando paisaxes, verdade? As ganas co que ides a collelo a viaxe. Beatriz Fernández, moitísimas grazas, Beatriz, alégrome moito de que vos gustase a sesión, de que vos gustasen as imaxes. Vicente Real: non falo galego, pero entendo todo, saúdos a todos. Vicente, pois, por favor, eu espero que descargues todos os materiais que están na Aula Galicia Aberta para que lles vayas botando unha olladiña a todas as cuestións gramaticais que estamos vendo e que aproveites para ir practicando un pouquiño de galego, vale? Ademais, fíxate, unha das cousas que eu tamén vos teño que agradecer sempre é que escribades, porque é verdade que así tamén todas as demais persoas que vos ven tamén poden aproveitar para aprender do léxico que vos utilizades, de como ides, bueno, empregando e escribindo para, bueno, pues para ir aprendendo. Carmen Lores: en Fisterra comín un peixe asado moi saboroso. E que peixe era, Carmen? Acordaste como se chamaba? O conto é que aquí no verán facemos moito peixe á grella, que se, bueno, o peixe grellado é moi habitual, e aparte, como sempre hai peixes desa tempada, pois ides a calquera restaurante e poñenvos dos de tempada, e a verdade é que están estupendos. E se xa te dé a posibilidade de pillar unha tardiña así con fresca, pero que tampouco hai frío, pois xa é espectacular. Non me parei moito a falar da ría de Muros e Noia, porque de Muros xa vos falei un día cando falamos dos soportais, pero hai unha vila por aí cerquiña, hai unha chea de vilas por Galicia que son espectaculares, pequeniñas, que teñen praias moi xeitosas e nas que compensa ir pasalo o día. Caldebarcos tamén é unha desas vilas que está cerca de Muros, entre un pouco máis para arriba de Carnota.
e aí hai algúns restaurantes que teñen peixe moi fresco e tamén teñen marisco, entón, bueno, pois ambos poñer cousas ben ricas e ides por ali, e sobre todo porque a paisaxe é tamén espectacular. Evidentemente, se ides buscar unha praia grande, pois tedes que ir a Carnota, pero vamos, que ao final están todas moi cerquiñas. Se vos levantades en tempo pola mañá, davos tempo de percorrelas todas as da zona de Carnota, quero dicir, porque cando está a marea baixa, no verán pásase moi ben polas rochas, polas pedras, así que eu diría que se levades unha mochiliña aí ás costas, cuns bocadillos e unha botelliña ou varias botelliñas de auga, protección solar e un pucho, facedes un percorrido pola costa estupendo. E despois ainda parades a darvos un baño, vamos, estou vos organizando o día. Wendy, ai, que di que lle parece espectacular a foto de Fisterra. A min é que Fisterra parece un sitio con ese faro, bueno, que merece a pena ver. María Jesús Rodríguez di, teño ganas de ir ás catedrais, faltache aí un til, vale, María Jesús? As catedrais e as CIES. En Ons xa subín andando desde Ortigueira. En Ons xa estiven, subín andando desde Ortigueira ata Estaque de Bares. Bueno, pois é un percorrido ben bonito. A min esa parte da costa galega é verdade que quizáis é sempre a que desde Ortigueira a Estaque de Bares, quero dicir, a que me queda un pouco máis por coñecer. Entón sempre, bueno, pois estes domingos quizáis que agora tampouco podes facer así moito plan social, pois dis, veña, pois levantámonos cediño e imos ata facer un percorrido pequeniño. Entón, bueno, pois esa sempre dá moi bo resultado. E despois di, outro día desde San Andrés de Teixido ata a Serra da Capelada. Creo que queres dicir, María Jesús, creo que te refires á Serra da Capelada. Hai tamén un percorrido que se chama a Ruta dos Faros que percorre toda a Costa da Morte. Recordade que podedes botarlle unha ollada porque ten un percorrido moi chulo. Di Mariela, teño boleto do avión desde 2019 para ir a España, mas non podo ir. Pois Mariela, eu espero que sexa máis pronto que a tarde, desde 2019, pois mereces vir pola espera, por toda a espera que estás tendo, pero mira, estás facendo ganas e aparte estás aproveitando para aprender galego. Cando veñas por aquí vas sorprender a todo o mundo, xa verás, falando un galego estupendo por toda a costa galega e tamén polo interior, así que xa verás, vaiche compensar, verás como si. Adriana di, estou en Florianópolis. Carai, nunca oíro falar desa cidade, supoño que é unha cidade. Pois un saúdo para a túa cidade. María Fernández Ceirís. María Fernández Ceirís. Boa tarde desde Montevideo, Uruguai. Boa tarde para vos tamén. Que tal día hai por aí? Hoxe aquí, bueno, estivose bastante ben. Día primaveral, xa sabedes que vos digo sempre. Concha, Rubén Héctor, boa noite desde Sarandi, Avellaneda, Argentina. Rubén, non che preguntei, Sarandi é o barrio? Supoño que Sarandi é o barrio, Avellaneda será a vila, e, bueno, Argentina o país, claro. Despois xa me contas isto. Rosa, di, tamén me interesa ir ás praias galegas, especialmente a praia das Catedrais, en plural, vale? Rosa, sabes por que se chama praia das Catedrais? Bueno, xa vos lo comentei, porque ten varios arcos que son, a verdade, que tan grandiosos como se poderían ser perfectamente de algunha catedral. Entón, como hai varios arcos, pois por iso o plural, vale? Percorrer a costa galega e sentarme ao mediodía diante do mar para comer peixe desfrutando dunha boa cervexa. Pois pareceme un planazo estupendo, Rosa, a verdade que sí, sumo máis en plan. Que planazo. Maruxa, que nos di Maruxa? Dinos, boa tarde, é difícil escoller entre tantos lugares fermosos que ten Galicia. A miña asignatura, materia, en galego dixe materia. A miña materia pendente é coñecer Ourense, a súa provincia, moitos lugares de Pontevedra que aínda me faltan. Falaremos un pouquiño máis
do interior de Galicia, un pouco máis polo miúdo, porque é verdade que, a ver, vos seguro que me entendedes, xa bastante difícil foi escoller os lugares da costa para non eternizarme aí co meu monólogo. Entón, bueno, iremos vendo tamén lugares do interior. De verdade que se puidésemos, eu sempre digo que sería xenial poder vivir, bueno, pois iso, unha tempada nun sitio que che permita ir descubrindo lugares especiais. A min pareceme que, como en todos os lugares, pois Galicia ten moitos, pero seguro que se tivésemos a oportunidade, vos tamén me diríades unha chea de lugares alrededor de onde vivides, que son tamén, pois, moi bonitos, moi especiais, que igual incluso teñen unha paisaxe moi diferente a todo o que eu vos ensinei hoxe, claro. Rosa Carmen Álvarez: eu quero viaxar ao norte e gustaríame moito visitar Laxe, Fisterra e logo as Illas Cíes e Ons. Pois a verdade é que si Laxe, Camariñas, non vos falei porque xa vos digo que ao final teño que deixar cousiñas fora, pero Camariñas, Laxe, Camariñas tamén son lugares que hai que coñecer. Camariñas, seguro que tedes oído falar do seu encaixe, das palilleiras que, bueno, que fían van tecendo o fío para formar eses encaixes, esas puntillas que falábamos outro día, que son tan especiais. É moi curioso como verlles mover as mans, é casi hipnótico, non? Non sei se vistes algunha imaxe por aí, botadelle unha ollada, se buscades palilleiras de Camariñas, veredes que é unha barbaridade incluso a velocidade que alcanzan e como son capaces de, con tantísima experiencia ao longo de tantísimos anos, de, bueno, pues facer unha puntilla que leva moito tempo, pero, vamos, que eu non sería capaz de facela. Vos tedes destrezas para facer manualidades, para facer puntillas, encaixes? Sodes de coser ou non? Dicía Rosa Carmen, tamén visitalas as Illas Cíes e as Ons, pois todas se van a encantar. A verdade é que sí. A min ás veces quédame pois pena, non, de cando non pode, hai algunhas illas que, como vos comentei antes, non teñen visita, non teñen liña de barco, entón pois é difícil ir, porque igual tampouco coñeces a xente que teña un barco que te poida levar ata ali, bueno, barco ou lancha, que estes sitios igual se vai mellor en lancha polo tamaño e porque hai moitas pedras moitas veces de arredor, entón tes que coñecer ben o espazo. Mónica Blanco di: a miña avoa vivía cerca do porto de Fisterra. Anda, Mónica, e ti estiveches en Fisterra algunha vez? Espero que sí, e senón que volvas pronto. Tábata, hola Concha, digo hola Concha, hola Tábata, digo hola Concha. Hola Tábata. Di, necesito que abran a fronteira os turistas de España desde América para poder ir a Ourense. Pois Tábata, eu espero que poidades vir pronto, que xa vos digo que eu espero que poidades vir pronto para poder curar a morriña. E tamén, pois, porque eu espero que practiquedes, que estas clases, estas prácticas que vos sirvan para sentirvos máis cómodas e máis seguras despois cando veñades por Galicia. Así que sexa pronto. Roberto Grana di: vivo en Francia e nacín na Coruña. E cantos anos levas en Francia, Roberto? Contanos un pouquiño máis. Na Coruña, na cidade? Naceches ou nalgunha vila da Coruña? Contanos un pouquiño iso. Elisabete: hola Concha, vivo en Brasil, en Bahía. Bueno, ten unha pintaza as fotos, as imaxes que vexo de Bahía sempre, que tamén ten unha paisaxe moi espectacular. Probablemente irei a Galicia dentro de algúns anos, visitarei Santiago de Compostela e seguramente andarei pola costa tamén. Claro, a Santiago hai que vir, non? Visitar a cidade, supoño que para moitos e moitas de vos tamén é un lugar que ten moito atractivo polo camiño de Santiago, e, por suposto, a Santiago xa conto con que veñades.
Espero tamén que veñas por toda a costa. Estades escribindo realmente moi ben. Só unha cousiña, Elizabete, en galego o hola non leva tilde no a, é grave, vale? Hola. Así de paso vou aproveitando. María Dolores Ferreiro, que di, gustoume moito Santiago de Compostela, a Cidade da Cultura, o Museo do Pobo Galego, e despois xa Lugo medieval, percorrer Monforte, a historia de Ourense, madre mía, claro, é que vexo, María Dolores, que ti non podes escoller. Xa vos dixen que non facía falta escoller. Estás dicindo unha chea de cidades, bueno, unha chea, varias cidades do interior. Non sei se andaches pola costa, despois contas, non lo se queres por aquí. Beatriz Fernández, bueno, Beatriz, que eu creo que me incitades a cantar, pero eu de verdade que non podo cantar. porque non podo cantar, eu que canto moi mal, pero eu valoro que recordé de las letras, vale? A ver, Beatriz Fernández, na Beira. Beatriz, unha cousiña nada máis, na Beira, e Beira con B, vale? Beira que é o bordo dun, bueno, neste caso podería ser dunha superficie, neste caso da costa. Entón, na Beira do mar había unha barquiña para ir a navegar. Di Beatriz, visitei en 2019 Fisterra, a Costa da Morte, as catedrais, a Virxe da Barca, a Fervenza do Ézaro, madre mía. Beatriz, pero se fixeches todo o percorrido que fun dicindo na presentación. O Grove, navegamos pola ría, comimos mexillóns sacadiños do mar na barca, vale? E outras paisaxes. Bueno, si é verdade que as rías son unha auténtica maravilla, dan paisaxes moi curiosas por como se mete a auga na desembocadura do río que corresponda a cada illa, verdade? Digo a cada illa, non, perdón, a cada ría. E o de comer os mexillóns no barco, bueno, supoño que será unha experiencia, desde logo. Mónica Blanco di, o meu avó era mariñeiro. Bueno, pois Mónica, botalle unha olladiña a imaxe que deixei na primeira páxina do material da Aula Galicia Aberta, porque aí deixeivos algún léxico que creo que vos vai resultar interesante para que saibades como se din algúns elementos que están relacionados co mar. Vale, todo o que ten que ver cos apeiros para ir ao mar, as redes, os distintos tipos de embarcacións pequeniñas, tamén as redeiras, os mariñeiros, o lugar onde se gardan os apeiros para ir pescar, o peirao. Vale, botadelle unha ollada ao material, porque é verdade que hai toda unha cultura de Galicia pegada ao mar, porque como vos digo, xa vistes que Galicia ten unha costa enorme, unha chea de kilómetros, e hai unha porcentaxe de poboación importante que vive do mar. De feito, hai persoas que viven de ir ao mar todos os días, é dicir, van de madrugada moi cedo, moi cedo, e volven para que traer o peixe a lonxa, que é o lugar onde se vende o peixe ao por maior para despois distribuílo polas peixerías, polos restaurantes, etc. E despois hai outra moita xente que está embarcada. Esta xente está, bueno, hai moita que está no caladoiro do Gran Sol, que é unha zona do Atlántico Norte. Entón as persoas que van ao Gran Sol agora fan estadías que non son tan longas, pero, bueno, seguen sendo moi longas igual. Non recordo agora exactamente cantos meses son, pero estou vos falando de que igual pasan 3 ou 4 meses no barco, no Gran Sol, fan fan unha, non me sai agora a palabra como se chama cando os mariñeiros pasan eses meses no mar,
volven, pasan un tempo en terra e volven marchar outra vez. Entón é verdade que é unha vida ademais moi dura, porque iso significa que a túa familia, a túa muller e os teus fillos habitualmente os que ían ao mar eran os homes e as mulleres facían os traballos que tiñan máis que ver traballos que se podían facer en terra. Por exemplo, a profesión de redeiras, que son as persoas que amañan as redes que rompen, habitualmente facían as mulleres, e os homes ían ao mar. Entón, as mulleres, que eran as cabezas, e seguen sendo, as cabezas de familia en ausencia do seu home, pois quedaban aquí encargadas de xestionar a casa, que é un traballo, por suposto, moi duro. Ir ao mar é durísimo, que é verdade que se vistes imaxes de barcos en plena tormenta na zona por todo o Atlántico. Pareceme moi duro. Seguro que as persoas que contastes o outro día que as vosas familias atravesarán o Atlántico neses barcos tan grandes que tiveron tantos problemas para non marearse, pois imaginade tantos meses seguidos aí no barco. Ao final, por suposto, acabaste acostumando. É verdade que iso xera un tipo de relación familiar que é case como a destas persoas, mulleres emigrantes ou familias de emigrantes que se dividiron, que uns marcharon á emigración e outros quedaron aquí. Entón, é verdade que na emigración houve moita xente que non volveu ou que pasou moitísimo tempo tamén sen volver, pero iso xera, case un modelo monoparental de familia, porque as mulleres que están aquí todo ano soas, criando os fillos, teñen que tomar unha chea de decisións pola súa conta, non? Xa vos digo que os homes que están no gran sol pasan moito tempo no mar, e aínda que se quedan un mes ou dous por aquí, pois sempre volven. Entón, é unha vida moi dura, a verdade. María Fernández Iglesias di: estiven na Torre de Hércules en 2019, encantoume por dentro e por fora, teño moi lindos recordos. A verdade é que tamén segundo vas subindo, esa subidiña que hai é espectacular, e toda a zona que hai de arredor con ese monte baixo pegadiña á costa tamén merece un paseo, verdade? Os cantís máis espectaculares están no Cabo Ortegal, di Miriam. Pois a verdade é que si, no Cabo Ortegal hai unhas paisaxes incribles. Rubén Héctor dinos: a lenda conta que desde a Torre de Hércules os celtas viron a costa irlandesa e navegaron cara a Irlande. Por iso os galegos, Robledo e os irlandeses, Moloi, son primos. Mira que lenda moi ben contada, Héctor, moi ben. María Jesús Rodríguez: a auga depende onde é cristal corta. Non sei, despois contame iso, María Jesús. Conta a lenda que cando Deus rematou de crear o mundo, cansado, apoiou a súa man nel e xurdiron as rías galegas. Beatriz, eu creo que non pasa nada, ti escríbenos en galego como che saia, ti proba, que eu despois vouche axudando, vouche corrixindo, vale? Eu creo que o importante é ilo tentando, non? Aínda que nos equivoquemos, non pasa nada. Adriana, ademais, Beatriz, que eu dicía antes o de naveira, así agora xa tes unha palabriña nova que sabes como vai, así que esa é unha xa que metes na saca. Adriana, a miña relación con Galicia é polo meu pai, que naceu en Ferrol e teño unha familia moi fermosa. Adriana, supoño que o teu pai marchou novo de Galicia. Igual si, supoño, non? Despois xa non lo contas se queres. Regina, di: o meu pai e a miña nai eran de Pontevedra, estiven en Galicia unhas cantas veces.
quedei encantada coa Catedral de Santiago e a casa de Rosalía de Castro, coas Illas Cíes e a Torre de Hércules. Bueno, é verdade que ao lado de cerquiña de Santiago, máis cerquiña de Pontecesures, de Catoira, que vos falei antes das Torres do Oeste de Catoira, hai unha vila, Padrón, que é onde está a casa de Rosalía de Castro. Supoño que falas desta casa, Rexina, supoño. Wendy, eu son máis de montes que de praias, mas as praias de Galicia parecen impresionantes, a verdade. Wendy, se non viñeches ás praias de Galicia, tes que vir. E non che vou dicir que as percorras todas, pero bueno, eu retote a que polo menos vayas as que vos puxen no mapa que está no principio da lección, vale? Eu creo que esas polo menos merece a pena velas. Mónica, dinos, Mónica di que é de Praia Grande. Bueno, mira, desto, Mónica, eu é que sempre tiro así polo pequeniño. Zósimo, di, grazas polo percorrido, moitas grazas a ti por andar por aí, Zósimo. Deixasme con moitas ganas de praia. Iso espero, esa era a idea, abrirvos as ganas de praia. A min gustaríame coñecer Santo André de Teixido. Supoño que irei no verán, espero non ter néboa todo o día. Bueno, por suposto, ademais, Zósimo, a Santo André hai que ir de vivo, que senón despois imos de como animal reptante. Entón, pois, eu supoño que ir a dúas e ir andando como humano debe ser un pouco máis cómodo. Hai que facerlle caso ás lendas sempre. Di María Jesús Rodríguez, eu se vou só á praia pequena e unha cadeira son feliz. Pois eu estou de acordo, María Jesús, eu creo que un parasol para meterte debaixo cando o sol aprete moito e unha cadeira para poder estirarte e mirar a praia, vamos, iso non se paga con cartos, verdade? Mónica Blanco di, subín a vila camiñando no ano 2002, aí non fun máis, pero volverás, efectivamente, Mónica, eu espero que sí, que volvades. Carmen Lores di, gustaríame coñecer Lugo. Bueno, de Lugo xa vos falei cando vimos as cidades máis importantes galegas bueno, pola cima, facelo percorrido pola muralla é tamén un básico de ir a Lugo. María del Carmen Lores di, a min gustaríame coñecer as Pallozas. Falaremos de paisaxes de interior, falaremos. Di María Jesús Rodríguez, eu en Fisterra comín caldeirade de raia para morrer de gusto. Pois si, a caldeirade de raia está espectacular aí co pimentiño, coas pataquiñas cocidas, bueno, para mollar así que estea todo ben enchoupadiño, verdade? Con ese preve, ai que rico, estáseme facendo a boca agua, que claro, estas horas... Lidia di, teño familia en Samil, en Vigo, carai, pois tamén unha boa praia, unha boa paisaxe. Rexina di, na costa de Galicia a auga está moi fría. Claro, Rexina, eu estou de acordo contigo, a verdade é que a auga aquí está fría, pero é verdade que cando entras refrescaste. Iso non se pode negar. Lidia Branco di, gústame a zona das catedrais, cando o mar está baixo, sí, bueno, é genial, cando podes baixar esa pendente, esas escaleiras, e podes pasear pola praia. Incluso, a min pareceme espectacular, incluso cando o día non está moi despexado, que é verdade que na Mariña costuma haber moitos días cubertos, merece moito a pena. Manuela Priegue di, boas tardes desde Bos Aires, agradeciche pola lección de hoxe. Pois moitísimas grazas, Manuela, moitísimas grazas por andar por aí, por verme, e por favor, escríbenos máis hoxe e tamén nos próximos días, vale? Cristina Vázquez di, a miña familia é do Porto do Son e ten unha vila moi fermosa. Pois sí, a verdade é que Porto do Son, que tamén está na ría de Muros e Noia, ten moi cerquiña o Castro de Baroña e ten unha paisaxe moi espectacular. Vese todo outro lado da ría, a zona de Muros, que ten o Monte Louro, que tamén a verdade é que cando atardece, pois vese ben bonito. Merece moito a pena ir ao Porto do Son. Ademais, é verdade que é unha zona que está moi cerca de Santiago, entón hai moitísima xente que vai á praia
ida por volta, que é como decimos nos cando vas e volves pronto no mesmo día, e merece moita pena esas praias. Rosa Palomanes di: en Río de Xaneiro, onde vivo, tamén hai moitas praias fermosas de area branca e fina que che apetece quedar. Bueno, aquí apetece entrar, refrescarte e sair. Pero a auga é moi fría. Ai, tamén é fría como aquí, pero moitas delas non se pode bañar porque o mar é salvaxe. Bueno, aquí tamén timo las praias de mar aberto. Hai algunhas zonas da praia de Carnota algúns días que o mar está bastante bravo, e tamén na praia do Vilar. Cara as Rías Baixas, habitualmente o mar, bueno, tamén é verdade que cando, por suposto, no inverno, por toda a costa galega, o mar peta moito. E hai moita xente que vive nas zonas de costa que ten moi controlado como é o movimento de area nos temporais de inverno, que o mar bate moito e lava a area da praia, pero despois pois volve traela sempre. Entón é espectacular ver eses cambios. Mónica Blanco: Mónica, que moitísimas grazas. Di Mónica que fixéchesme viaxar coa mente. Pois moitísimas grazas, Mónica, faime moitísima ilusión pois conseguir iso. Alégrome moito de que quedes cun bo recordo da clase de hoxe. Neferet: eu quero ir á Lagoa de Doniños, a que ten unha historia ben chula, bueno, unha lenda, que algo de verdade terá. A mí encanteme a praia de Sanxurxo, en Ferrol. A zona de Ferrol é moi bonita, ten unhas praias espectaculares, ten unha paisaxe increíble. Bueno, o mar por calquera sitio onde vayas en Galicia, pois, bueno, sempre dá vida, verdade? María Jesús Rodríguez: a min gústame o ganchillo e reláxame moito. E así que ti ganchillas, María Jesús? Bueno, eso eu creo que unha vez que lle colles o truco, non? É que te vas concentrando en facelo ben, en sacar os puntos, seguro que axuda moito a esparexer a mente. Esparexer é unha forma que temos en galego para falar de airearnos, de deixar voar a mente. Tamén se utiliza para cando queremos esparexer algo, por exemplo, podemos esparexelo, algo que sexa a erva. Por exemplo, imaginade que colledes unha pouca erva e soltádela e idela repartindo, eso é esparexer. Di Rubén: Sarandi é o barrio, ten máis de 30.000 persoas. Carai, é un barrio xeitosiño, é unha cidade, claro, por suposto que sí, é que vaya en Galicia hai moitas vilas que son capital de concello que non teñen 30.000 persoas. Bueno, de feito, é que hai moitos concellos en Galicia que non teñen 30.000 persoas, xa sabedes. Avellaneda é unha municipalidade e Buenos Aires é a provincia. Bueno, claro, Argentina é o país. Neferet: un lugar máxico é o Castro de Baroña. Recoméndoo a todo o mundo. Baroña é espectacular, é un castro, increíble, tedes que ir. Eu vou asentindo o que ides comentando vos para reforzar a mensaxe de que visite de las paisaxes que vos digo. Lidia di: encantaríame comer un pratiño de percebes en Viveiro. Pois sí, pratiño é con R, vale, Lidia? Un pratiño de percebes, pois pareceme que a cousa promete bastante. E pasar un tempo na tenda de campaña. Bueno, ves, esa é unha proposta tamén moi interesante para viaxar pola costa galega, facelo con tenda de campaña. Di Ovidio dinos: eu son do interior, pero a costa galega é unha maravilla, aínda que a auga está moi fría. Aí estamos de acordo, ves? En espera dunha boa mariscada, aguántase ben. Bueno, claro, por suposto, comendo ben aguántase todo. Os nosos mariñeiros son uns heróis. Pois, por suposto que sí, Mariela di: 2019 paguei o meu avión partía o día que se decretou a pandemia. Boa fortuna a miña. Pois sí, virás, Mariela, estou segura de que virás, claro que sí. Tes aí o billetiño reservado. Maruxa:
Di Maruxa, se nos deixan volver pronto, gustaría ir a Santiago este ano, xa que é ano santo, e tamén gozar das praias da Coruña e de Lugo, facer a ruta dos faros, que está máis preto da miña casa na Terra Chá. As vacacións saben a pouco e non hai tempo para visitalo todo. Pois non, hai que escoller, pero a parte boa, Maruxa, que Galicia non se move do sitio e así podemos ir facendo plans para épocas diferentes. Pois agora nas vacacións de Semana Santa, ti que o tes cerquiña, verdade? Podes ir facendo plans máis pequenos, pero bueno, plans interesantes. Xosé Filgueira, o máis fermoso da ría de Noia, os atardeceres entre Lusco e Fusco. Pois eu estou de acordo contigo, a verdade é que os atardeceres da ría de Noia son preciosos. Tamén son espectaculares, bueno, é que ao final vou dicir que son espectaculares todos porque é verdade. Na ría da Arousa son increíbles, a verdade é que ten unha luz moi especial. Creo que xa vos lo comentei algún día cunha... porque alguén comentaba por aquí que vive na ría da Arousa, non sei quen era, pero que non lo poño por aquí, así recordámolo. Isabel Agustina Cid, hola Isabel, que tal? Un saúdo. Carmen Fuse di, a miña avoa de Serantes en Ferrol sempre facía encaixe de palillo, así, pois sí, moi rapidiño con eles facía música. É verdade que, bueno, quizáis o de Camariñas é o máis coñecido, pero por suposto hai moitas máis zonas por esa, bueno, na costa galega onde se fan os encaixe de palillo, efectivamente. Nora Blanco, boa tarde, Concha desde Bos Aires. Gustaríame camiñar polo paseo marítimo da Coruña, a terra do meu pai. Moi boa clase de hoxe. Pois moitas grazas, Nora. Bueno, paseo da Coruña tamén xa falamos o día de que vos comentei un pouquiño da Coruña, que toda esa fachada que ten cara ao mar a Coruña con esas galerías, eu creo que ten un atractivo, sobre todo tamén porque ten moita luz, non? Reflicte o mar, supoño. Bueno, creo que é un paseo ben bonito, un paseo urbano, moi diferentes a todos os que acabamos de ver agora, pero que merece moito a pena. María del Carmen Lores, eu fun a Sálvora desde o Grove, os mexillóns do barco e o viño eran o mellor. Pois vaya paseiño chulo, Xosé Filgueiras, as mareas, é verdade, Xosé, perdón que antes non me saía a palabra. As mareas do Gran Sol son de 15 días. Pois mira, eu pensaba, Xosé, que tiña unha cabeza que as mareas do Gran Sol eran máis longas, pero en todo caso, bueno, se despois, igual algún día, pois xa falamos máis polo miúdo disto. Di tamén Xosé, as mareas máis longas serán as de Terranova, Malvinas ou África. Bueno, temos aquí un mariñeiro ben coñecedor do oficio. Wendy di, non entendín a palabra que empregaches para referirte a, sí, hai un caladoiro Wendy, hai un caladoiro que está no Atlántico Norte que se chama o Gran Sol. Vale, é o nome que se lle dá. Si, falei diso, do Gran Sol, efectivamente. Falaba da auga fría nas praias. Ai, vale, María Jesús, desculpa, que non te entendín eu antes. Carmen Lores, da primeira vez que fun a Galicia fun en barco, tiña 9 anos e foi unha experiencia inolvidable. Carmen Lores, e de onde viñeches en barco logo? Contame iso. Cando voltei xa de maior recordaba cada carreiro como se nacese ali. Bueno, é que os recordos da infancia son increíbles, verdade? Cando de repente te pos nun sitio, dis, ai, este recordo teño eu ben asentado. Carmen Lucía Fernández, abrazos desde Río de Xaneiro. Pois un abrazo tamén enorme para Río de Xaneiro, Carmen. Rubén Héctor Robledo, di, Colón era un mariñeiro galego. Ai, Dios mío, non imos entrar aí porque non saímos non sei como poderíamos sair. Xa sabedes que sobre a procedencia e a identidade de Cristóbal Colón tense falado moito. Efectivamente, hai algúns estudosos que din que Cristóbal Colón que era galego. Entón, bueno, pois ao final todos se pelexan pola identidade de Colón, verdade? Rosa Palomanes, a min tamén me interesa a historia de Galicia. Seguro que visitarei os castros que aínda existen. Quen sabe se Santa Tegra, pois sí. E para rematar a viaxe, sentara a observar o sol por sobre o océano no Cabo de Fisterra. Bueno, pareceme un plan moi bo.
Claudio Noguerol. Boa tarde, Claudio. Bueno, chegaches agora do traballo, pero chegaches a tempo. Benvido. Claudio, recorda que o les en H, vale? Carmen Lucía, que nos di? Que morriño de Galicia, gracias por facerme sentir máis cerca da terra do meu pai. Pois un pracer, como sempre. Xa sabedes que eu vou vos sacando temas todas as clases para que vos vayades recordando cousas. Por certo, non vos esquezades que estamos falando moito das paisaxes, etc., pero non esquezades que ao longo destas semanas estamos vendo como se conxugan os verbos. Non vos esquezades diso, como se conxugan os verbos, o pronome persoal, os posesivos, os demostrativos, vale? Entón esas cousiñas eu quero tamén que descarguedes o material e que as vayades asentando. E tamén fixadevos en que cando vos falo de construcións para expresar algo, sempre vos poño os exemplos ao lado para que vexades como se utilizan, vale? Entón, botadelle un olladiño ao material e, por suposto, esborranchade todo o que queirades coas vosas notas, porque despois, cando volvemos sobre eles, pois recordamos pois esas cousiñas que fomos anotando. E se vos xorden dúbidas sobre as cuestións gramaticais, por suposto, deixademe sempre aquí algún, mensaxes para solucionar as dúbidas, vale? Claudio di, o xoves terei que deixar as clases antes, xa que empezo a coordinar un taller de guitarra de percusión corporal. Intentarei estar na primeira parte. Pois moitísimas grazas por facer o esforzo, Claudio. De todos os xeitos, xa sabes que ti deixas nos os comentarios e eu intentarei contestalos cando os vexa despois. E moitísima sorte no teu taller, no teu obradoiro de guitarra e de percusión. Que nos di Beatriz? Fálanos do Castelo de Laias en Ourense. Diego Cebreiro, co cambio horario para velo atardecer na ría de Muros de Muros en Noia ás 9 da noite. Non sei por que temos unha hora máis. A Diego non lle gusta o cambio de hora. É verdade que, claro, anoitece máis tarde, entón iso hai no que ter en conta para ver atardecer. Carmen Lores, viñeches desde Argentina en barco, carai, que pasada. Bueno, eso sí que debeu ser unha travesía interesante, seguramente tes recordos aí moi asentadiños, verdade? Que pasada, pois a verdade que me parece moi espectacular todo o que me contades. Vou ver se recupero algunha mensaxe antes de marcharnos da primeira parte. Wendy dicíanos, en Portugal dice que o Cabo da Roca é o punto máis occidental da Península Ibérica. Pois non sei o que dixen, Wendy. O punto máis... Vale, referíame, efectivamente, cando falei do Cabo Touriñán, referíame, ao punto máis occidental da España peninsular e de Galicia. Perdón que igual o puxen mal na presentación, pero efectivamente referíame a Galicia e a España peninsular, e o punto máis occidental da Península Ibérica efectivamente é o Cabo da Roca. Graciñas pola corrección. Que máis? María del Carmen Lores coñecín a Citania Castrexa co meu padriño, tamén tui e xantei no Parador de Baiona. Bueno, tamén é un percorrido ben chulo por aí pola parte máis sur de Galicia. Rosa Carmen Álvarez quedoume ganas de visitar as Illas Cíes. Non sabía que as Illas Sons tiñan xente vivindo. Hai moi pouquiña xente nas Sons, vale? Pero bueno, hai algunhas persoas que ainda seguen por ali. De todos os xeitos, quizáis o que non vos podo asegurar é que vivan ali todo o ano. Igual nos meses máis duros do inverno non viven ali, pero bueno, de maneira habitual sí, aínda que quizáis nos períodos máis complicados climatolóxicamente falando igual non estean, vale? Di Carmen Lores, en Fisterra emocionoume ver a homenaxe a San Martín. María del Carmen, na Illa de Arouso foi unha festa da navalla, unha ledicia, e despois fora da illa coñecín a casa natal de Vallinclán. Bueno, fixeches aí un percorrido ben chulo. Marcia Dieguez di,
Hai unha panxoliña que fala, vamos ver o noso meniño que naceu cos ollos azuis e pelo roxiño. Aquí, no caso, é loiro e non roxo de vermello. O pelo roxiño é ese pelo que ten unha cor amarelenta máis escura tirando a laranxada. Vale, ese é o pelo roxo. Na zona de Carnota hai moita xente roxa, moita xente que ten o pelo así tirando esa color alaranxada. Di Rosa Carmen Álvarez: estiven en 2008 en Muros e pareceme moi fermoso, pasei a noite no convento. É verdade que nesa zona da ría que está abrigadiña hai varios lugares para acampar que merecen moita pena, porque ademais dache a posibilidade de dormir nas tendas de campaña, en fin, que son moi espectaculares, desde logo. Que máis me dicides por aquí? Rosa Núñez Fariñas dinos: Nosa Señora da Barca ten un camarín de pedra, inda podía ter touro, miña virxe se quixera. Debe ser unha ladaíña de que recorda Rosa. É verdade que a Nosa Señora da Barca, a igrexa, está nun marco incomparable, está en riba da rocha, e ten ali a Pedra da Valar ao ladiño, como vos ensinei na imaxe. Di María Jesús Rodríguez: no meu pobo, en Cuntis, témolo o castro de Castrolandín, e efectivamente que está aí no monte, moi ben. A verdade é que ten tamén un percorrido bastante empinado e ben bonito, bastante diferentes aos castros que vos ensinei hoxe. Claro que son castros pegados ao mar, que teñen esa misión defensiva que vos comentaba. Moi interesante ir a Santa Tegra, di Carmen Lores. Pois sí, é un sitio moi espectacular. Alicia, Alicia, que comentabas que nos escribías desde o Río da Prata, Argentina. Fernando Centenera, que di que está en Ponteareas. Pois benvido, Fernando, desde Ponteareas, un saúdo, que estades aquí ao ladiño. A ver, que máis por aquí? Creo que ainda me quedan algúns comentarios pendentes de ler. Hai algún seguro que me quedou atrás, desculpádeme. De todos os xeitos, como sempre, quero reiterarvos as grazas por vir, por quedarvos todo este tempiño comigo. Espero vervos o próximo día. Di Carmen Lucía que é a primeira vez que nos ve, perdóname polo... Non te preocupes, di, perdóname polo meu erro a escribir. Non te preocupes, Carmen, por suposto, estamos aquí aprendendo galego, así que se te equivocas, non pasa nada. Carmen Lucía, vémonos o xoves, vale? O xoves ás 8, outra vez. Entón, os luns e os xoves podes te conectar e compartir estas 2 horiñas connosco. Eu irei lendo todos os vosos comentarios, como sempre. Así que espero que te quedes, espero que volvas connosco para a semana que ven. Moitísimas grazas a todas e a todos. Como vos dicía, vémonos entón os xoves nunha nova sesión. Contareivos algo distinto. Repasademe a gramática, vale? Veña, un saudiño, chao.